van a negar o derecho a esa prestación por desempleo. Porque estes días se cumplen 3 anos da reforma laboral. Esa reforma laboral acabou o objetivo que conseguía o Partido Popular. E o objetivo non era outro que máis desemprego e peores salarios para ter ese exercio de desempregados que tiene cara baixo sobre os dereitos laborais que si teñen emprego. Dende a aprobación da reforma laboral, en Galicia temos 31.200 asalariados menos e dos que temos 34.400 contratos indefinidos menos. Dende que se aprobou a reforma laboral en Galicia caeu o salario medio en 2.050 euros. E solamente o 48,5% dos desempregados deste país cobran algún tipo de prestación. É o culmen da estafa. Vostedes non só expulsaron os traballadores dos seus postos de traballo, sino que ademais os condenan a non ter ningún tipo de prestación e, polo tanto, a non poder manter as súas familias. É unha política sádica contra a maioría social que o único persigue é espalhar o sufrimento para que, como esa doutrina do xeo que non medo, se acepten cousas que outras condicións non se aceptarían. E son vostedes tan sádicos nas súas políticas que chegan a por encima da mesa un plan polo que din que van a dar de prestacións a eses que non as ten, no que se gastan 60 millóns de euros para este goberno, pero resulta que non dicen a verdad. Que esas novas prestacións para os desempregados sin dereito a sacan do que deixan de cobrar os desempregados que non cobran prestación. Só no 2014, o Partido Popular reduxe en 228 millóns o gasto en prestacións por desemprego en Galicia. 228 millóns de euros que foron roubados dos bolsillos dos nosos desempregados. Eu o decía, e o digo moitas veces, antes os roubos se facían na porta dos caixeiros, agora se fan dende os consellos de ministros. Por que un roubo que unha persoa que perde o seu emprego teña agora máis dificultades para acceder á prestación de desemprego? E non é casualidade que vostedes teñan reducido ese gasto, porque tomaron dúas decisións que son absolutamente aberrantes en materia de xustiza social. En primeiro lugar, reduxeron as cuantías das prestacións por desemprego. Neste momento, donde a xente non ten capacidade económica, donde hai moito desemprego, vostedes decidiron que a partir do 6º mes os desempregados cobren menos pola súa prestación do que cobraban antes. Vostedes foron capaces de gastar 9.000 millóns de todos e todas en salvar Nova Galicia Banco, pero en cambio sigue asoballando e abafando a clase obreira deste país. Pero se isto era pouco, vostedes tomaron unha decisión que ademais para non ser criminal. E a decisión de dificultar o acceso á prestación ou subsidio por desemprego, aquello que lhe chamaban antes axuda familiar, a milleiros de traballadores e traballadoras deste país. Porque vostedes decidiron que para computar a renda que elimina a posibilidad de cobrar esta prestación se computasen a todos os membros da unidade familiar, a todos os que convivían nunha vivenda. Que significa isto? Que en un momento de reagrupación, donde moita xente ten que volver a vivir con seus pais porque non ten capacidade económica para vivir soa, incluso familias con menos herederas teñen que volver a vivir con seus avós, vostedes para pagarle esa prestación dicen que se teñan en conta a totalidade dos ingresos do conxunto da familia. Que é iso, sino que unha política obscena e unha actitude absolutamente inaceptable. Por eso nos creemos que hai que apoiar esta proposta. E espero que vostedes non teñan o sadismo de decir que hoxe tampouco apoian esta proposta. Si non, serán vostedes como este personaxe indigno que decía que había que quitarle esa prestación por desemprego a familias porque, ás veces, os 400 euros iban a xente que vivía con seus pais e non tiñan necesidade. Son como si 400 euros fosen unha grande cantidade, como si eso fora unha grande, digamos, saída para as familias. Vostedes atacan os de abaixo, pero impídenlle o progreso os de arriba. E claro que hai transmisión de rendas. No último ano, gracias ás políticas do Partido Popular, hai un 27% de poboación pobre no conxunto do Estado. Que casualidade que tamén un 27% foi o que se incrementou o beneficio da banca neste país. Que quere decir? Que vostedes lle quitan os cartos aos pobres para entregarle aos bancos e as eléctricas. Son indignos de estar no goberno deste país e no conxunto do Estado. Señor Fajardo, creo que vou dico a repetir a todo o que vou elegirar de vostede consciente de que precisamente, como vostede consciente de vai acompañar a retirada como non pode ser outro xeito que vai chamar a la ley. Ben, continuamos. El grupo mixto, señora Ramírez. Creo que si se han hecho un récord en el Fajardo, un récord.